Ben, bons días a todos. Grazas por estares aquí nesta hora temperá en que imos inaugurar realmente a xornada. Dá gusto ver unha sala tan chea, non é que non teñamos a sala chea con algunha frecuencia, pero tan cerca das 9:30 da mañá seguramente non. Moitos dos que faltan agora irán incorporándose, espero que cando as 10 da mañá comeza a primeira das conferencias que é o profesor Maiz, porque tamén iso ven sendo habitual. Como digo, gracias a todos por acudirdes, saúdo de maneira especial aos que van intervir e que están presentes na sala, e tamén, visto o público que temos, que estamos un pouco sorprendidos, porque nós estamos afeitos ao público algo máis feminino. Debe ser que o marxismo ten algún trazo masculino engadido, non? Ben, acompáñame na mesa Carme Adán, que é a coordinadora da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, que dirá unhas palabras. Realmente a xornada, quen a vai presentar, Jorge Álvarez, que foi o coordinador da xornada, membro tamén da sección de pensamento, pecharei tamén brevemente con as palabras para dar por inauguradas as xornadas a hora de vida, de maneira que ás 10 da mañá o profesor Maiz, que está aquí en primeira fila e a quen lle agradezo expresamente botar a andar esta conmemoración do centenario de Carlos Mas, el subirá a esta mesa para dar a primeira conferencia. Bo día a todas, a todos. Pues un placer ver a sala casi chea a esta hora que podemos decir que bastante madrugadora para facer algo casi tan extraño na nosa sociedade como é pensar, metapensar, digamos, pensar o pensamento de Marx e as súas implicacións ou a súa, digamos, importancia hoxe en día. Agradezo a presidenta do Consello que faga esta introdución e que además fale deste sesgo de xénero que temos na sala, o cal é curioso para pensar, non? Igual é unha das conclusións que podemos despois tirar destas xornadas, porque efectivamente tamén teño estado moitas veces nesta sala con un público fundamentalmente femenino e hoxe non é así. O sea, que igual sí que temos que facer unha reflexión en que esferas e que reflexións estamos facendo neste momento con ese sesgo de xénero. En calquera caso, isto deixamos para as conclusións, benvidos e benvidas. Eu simplemente teño que agradecer a todos os comunicadores e comunicadoras que teñan o seu tempo para chegarse hasta o Consello da Cultura e compartir con estes 2 días de traballo. E, fundamentalmente, agradecer o traballo de Jorge Álvarez e de Ramón Maiz, que son os coordinadores destas xornadas, que levan moitos meses xa adicando o seu tempo e o seu saber para que teñamos a posibilidade de compartir 2 días de reflexión sobre o pensamento de Karl Marx. De actualidade, seguramente, esa é a idea co que se fai de non solamente un estudio hermenéutico dos seus textos, sino que ocorre hoxe que estamos vivindo. É un pouco o espírito co que a sección de pensamento do Consello da Cultura ven traballando e quere seguir traballando de agora en adiante. O pensamento como algo vivo, como algo en tránsito, como algo que nos atravesa todos os días e onde o Consello da Cultura queremos pensar os temas de actualidade, queremos pensar hoxe. Eu tampouco quero comerlle tempo realmente importante que o seu coordinador, Jorge Álvarez, nos explique en que vai a consistir estes 2 días de xornada. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias. Súmome a dar a benvida a todos. Como non son moi partidario de estenderse nas cuestións de protocolos, simplemente a idea xeral que nos levou a facer isto é o que quero introducir. Isto coordinamos Ramón Maiz e eu. A idea era sumarse ao montón de institucións culturais europeas que nestes momentos, en todo este ano, estiveron e están dedicadas a conmemorar o bicentenario
do nacemento de Carlos Marx, pero non como unha idea, prácticamente con este autor é imposible facer outra cousa, non como unha idea máis ou menos erudita, académica, de trato de o que é xa un clásico, senón como, non pode ser de outro modo, como algo que realmente está vivo, que non quere dicir que se faga apoloxía ou axiografía necesariamente del, ao que invita moitas veces de tipo de actos, pensamos, tal e como está trazado, que non vai ser de ningún modo así. Carlos Marx é un home que convoca a xente por si mesmo, non é unha cuestión de organización, o feito de que haxa tanta xente é habitual en actos deste tipo. Creo que é un momento crucial, un momento moi doado para entrar no pensamento de Marx. Hai un interés social que soe acompañar os momentos de repolitización xeral. Este é un momento dese tipo. A crise puxo de releve o interés do pensamento de Marx cando estaba prácticamente allado. Pasamos, se o considerades, pasamos decenios sin que simplemente o linguaxe, digamos, a serga habitual do marxismo estuvera presente. Evitábanse claramente términos como capitalismo, clases sociais, loita de clases, se falaba de mercados, conflictos, etc. Todo este linguaxe retornou. Parece, en certo modo, que vivimos épocas anteriores no senso de problemas, de debates nos que un toma posición, non simplemente ten unha relación académica ou de interés, sempre lexítima, de interés cultural por ele. Eso foi ese motivo, esa idea de o interés no contexto actual a fixar unha serie de estudiosos, de xente que leva tempo traballando en Marx, para invitarlos a debatir con todos vos. Deixar sempre, coas limitacións que tenemos, deixar o máximo tempo posible para que haxa coloquio, para que haxa debate, podamos cruzar aquí perspectivas entre uns e outros. Se repasades o programa, veredes que hai xente que aborda distintas caras, que pola súa trayectoria traballou distintos aspectos de Marx. Queríamos ter en conta non con un ánimo de completitude, porque eso é imposible en 2 jornadas, un hombre deste alcance, pero hai unha diversidade, unhas atenden máis ao aspecto histórico, outros ao aspecto político, outros ao aspecto filosófico, en que podemos facer algunhas penetracións a través deles e así darlle riqueza ao debate. Quizás se boten falta outros, pero non porque non tentáramos traelos aquí. Eu penso moi especialmente cando hai un acto sobre Marx, e me parece que o filósofo galego máis importante non só galego, que é Felipe Martínez Marzoa, pero se excusou por cuestións de axendas, porque o trato en outro aspecto, se planteou, se formulou o intento de vir, ao final non pudo ser. Isto sempre ocorre en calquera programación, pero penso que, dende logo, todos os que están invitados, sin dúbida, deixarán, espero, a todo o mundo satisfeito por o nivel das súas intervencións. Nada máis. Espero que o debate sexa como corresponde a un autor destas características e os invito a todos a que estéis activos nesa participación. Nada máis. Moitas grazas. Fíxense a cantidad de veces que sai debate dentro desta presentación. Realmente nos convocamos aquí a 9 olladas diferentes, complementarias, perspectivas distintas, sempre naturalmente unha figura necesariamente poliédrica como pode ser Carlos Marx, suscita interese desde moitas ópticas diferentes, e nos reunimos aquí 9 olladas
pero tamén queremos reunir a ollada de todos os que estean na sala, porque sempre concibimos estas xornadas como as xornadas nas que ten que haber unha interacción entre os ponentes que están aquí na mesa e o público, non? Saiban que estas xornadas se transmiten en directo, e que ademais quedan logo colgadas na nosa mediateca, de tal maneira que sempre se pode volver sobre as distintas intervencións, pero tamén sobre as achegas do público. Sería moi interesante que participen en todas as ocasións en que desde a mesa se abra o debate, que pode ser ás veces un debate puntual de alrededor dunha das mesas, ou pode ser xa en períodos un pouco máis amplos, ao final da mañá, dependendo das xornadas, faise dunha maneira ou outra. Aquí verán que no propio programa hai xa tamén uns espazos concebidos como debate. E, por tanto, sería interesante que participasen activamente tamén coa súa propia ollada de alrededor da figura e de alrededor, sobre todo, da intervención das intervencións que antecedan. A sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, Pensamento e Sociedade, chamase, que ten xa unha longa traxectoria, móvese en parte suscitando a reflexión sobre os temas do noso tempo, temas que interesan a sociedade contemporánea, pero tamén de alrededor de algunhas efemérides. Sempre procuramos que, por lo menos cada ano, haxa algunha unha chamada atención conmemorativa, memorialística ou homenaxeadora, simplemente de alrededor de algunha figura. Naturalmente, non se podía deixar pasar de largo a conmemoración do bicentenario do nacemento de Carlos Marx, que é unha figura que marcou o seu tempo, que marca o noso tempo, como xa se dixo, e como máis se acentúa tamén aí no pequeno prólogo que antecede o programa. Ben, de novo, grazas aos coordinadores por darnos esta oportunidade, por pensaren non solamente na conmemoración, senón polo traballo que me consta que tiveron de buscar estas 9 olladas complementarias da figura de Carlos Marx, e insisto a todos vostedes pola súa presenza e espero que tamén pola súa participación. Moitas grazas a todos e a partir de agora sube Ramón Maiz, anterior coordinador da sección de Pensamento e Sociedade, hasta aí moi pouco tempo, que lle dou públicamente as grazas tamén por todo o traballo desenvolto como coordinador desta sección durante moitos anos, e a él lle debemos moitos dos fitos que desde o Consello da Cultura Galega tivemos neste ámbito do pensamento e sociedade.